Todo preparado para ese minuto final. Xa temos no alto do plató aí Natalia. Estará motivadísima con levar o bote. Motivadísima, sí. Estou morta de medo e desde aquí vexote super pequeniño, a verdade que... Normal, eu tamén te vexo cada día máis grande, máis alta, normal. Sí, sí. No alto do plató aí controlando todo. E se vos tamén queredes saber o que se sinte estando no alto do plató do Atrápame, pois mandádenos unha mensaxe aí ao 618-3880-87 e vides aquí, concursades, e quen sabe se levades cartiños como os que pode levar Natalia. Ollo, que o xobote está en 15.900 euros. Aí están. Unha cifra fermosísima que pode dar para moitas oliveiras e para moitas ledicies aí na casa de Natalia. Iso sí, para iso hai que acertar 5 preguntas sobre 5 categorías diferentes que hoxe son as que ides ver a continuación. Xogaremos con África, matemáticas, instrumentos, franceses e poesía. Cada acerto ten 100 euros de recompensa. Se consigues os 5 acertos, nese minuto levarás 15.900 euros para a casa. Preparada, Natalia? Preparada. Pois veña, moita sorte. E tempo. África. En que país africano se paga coa uguilla? Paso. Non é correcto. Matemáticas. Que nome recibe a constante matemática cuxo valor é a razón aritmética de calquera circunferencia dun círculo co seu diámetro? Número pi, non sei. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Levamos dúas. A primeira que pasamos, recórdoche, para esa segunda volta, buscamos un país africano no que se paga coa uguilla. País africano coa uguilla. Onde se paga coa uguilla. É a moeda oficial deste país, donde se pode pagar con uguilla. Buscamos un país africano. Quédate con ese dato e agora a continuación veremos se ese número pi pois é a resposta que buscábamos. Non vai a ser, ti crees que non? Eu penso que non... Pois mira, tes 44 segundos por diante, non che fago sufrir, e sabémolo de contado. Preparada? Vale. Pois veña, atenta. Tempo, é correcto. Instrumentos, en galego, instrumento musical de percusión formado por un triángulo de metal que se golpea con outro metal. En galego, triángulo. É correcto. Franceses, que filósofo ilustrado influiu na Revolución Francesa coas súas ideas sobre a liberdade? Jean-Paul Sartre. Paramos o tempo. Paramos o tempo, 26 segundos que che restan para conseguir un total de 3 acertos. Case medio minuto para conseguir o bote. Ainda non sabemos o que se agocha en poesía, sabemos que en África seguimos buscando un país africano onde se paga coa uguilla e agora veremos se o amigo Jean-Paul Sartre pois o ubicamos aí na Revolución Francesa ou non. Preparada para continuar? Pois con 26 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Recurso de expresión que consiste na repetición de sons semellantes en palabras próximas. Paso. Non é correcto. África. En que país africano Uganda. Cal? Uganda. Non é correcto. Franceses. Que filósofo ilustrado influiu na Revolución Francesa coas súas ideas sobre a liberdade? Kant. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Jean-Paul, o amigo Jean-Paul xa era máis dos nosos días, do século XX. Sí, era moi... Fómonos un pouquiño, a ver se damos con ese filósofo ilustrado. Dígoche porque quedan 3 segundos. Se non é correcto Kant, a próxima, pola que che vou preguntar, vai ser poesía. E recórdoche que buscamos un recurso de expresión que consiste na repetición de sons semellantes en palabras próximas. Arriba. Se prefires pasar e irte directamente a ese país africano, eu vou ler África, e ti podrás decir algo máis, pero aproveita demos 3 segundos para sumar. No, é que seguía de arrima. A outra non era Uganda. Cal é a que sabes? A de poesía. A de poesía. Entendo que é a rima. Pois ímolo saber de contado. Primeiro vouche dicir si Kant é ou non é a resposta correcta en franceses. Vale. E a continuación pasamos a poesía. 3 segundos por diante. Preparada? Pois sorte, Natalia. E tempo. Non é correcto. Poesía. Rima. Recurso. Non é correcto. África. En que país? Ata aquí, ata aquí, ata aquí, ata aquí. Pero ben intentado, ben xogado. Parabéns, Natalia. Ese recurso que buscabas na poesía non era a rima, era a aliteración. Cando repites moito un son, por exemplo, o son S, o son L, para crear un efecto, pois chamase literación. O filósofo que buscábamos era Jean-Jacques Rousseau. Rousseau, claro.
era o que buscábamos, can tamén era de xa do século XIX, era máis cara aos nosos días, e en canto ese país africano no que se paga con coa uguilla é Mauritania. Inda así, 2 acertos, está moi ben, 200 euros que leva de premio Natalia. Parabéns polo esforzo. Mira, e xa se vai, xa se quere marchar. Vos non vos vaiades, que mañá temos un bote ben xeitoso no Atrápame. Xogaremos por 16.100 euros. Aquí agardamos por vos. Vémonos ata a festa.